A tiros en plena rúa. Así acabou unha violenta lea en Ferrol orixinada por unha suposta infidelidade. Hai dúas mulleres detidas. A autora dos disparos e a outra muller a que trataba de intimidar. Esta última acoitelou unha terceira muller que está hospitalizada e que pode perder un brazo. A Xunta reclamalle unha comisión bilateral ao Goberno Central para negociar a transferencia da autoestrada AP9. Alfonso Rueda di que non se pode facer a calquera prezo. Lembra que as condicións en que se aprobou no Congreso son inaceptables e exixe garantías xurídicas e financeiras. Galicia conta con centos de recunchos capaces de sorprender. Faros, mosteiros, pazos ou aldeas con séculos de historia. Hoxe achegámonos a un destes lugares que merece unha parada este verán máis alá das rutas de sempre. Boas noites. A Xunta solicitalle ao Goberno de Pedro Sánchez unha comisión bilateral para poder negociar o traspaso da AP9 con seguridade xurídica e financiera. Gloria Varela. Sí, o Goberno galego pídelle ao Executivo Central esa comisión bilateral para poder redefinir os límites que marca a lei antes de que se celebre a comisión mixta, porque nesa comisión, na mixta, pódese negociar o traspaso, pero non as condicións que fixa a lei. Alfonso Rueda cree que a norma que aprobou o Congreso non garante que o traspaso da AP9 vai a chegar a Galicia co financiamento suficiente por parte do Goberno Central. O presidente da Xunta pide para Galicia o mesmo trato que recibiron outras comunidades. Hai que definir o marco no que queremos facer a negociación. Non se pode facer a calquera prezo. Esta transferencia ten que ser en condicións xustas e os contribuintes galegos non teñen por que pagar decisións que non se adoptaron en Galicia. Outra transferencia pendente é a da xestión dos permisos de traballo para estranxeiros. Alfonso Rueda confía en poder pechar o traspaso en setembro. Que no mes de setembro podamos chegar ao acordo xa definitivo, logo das últimas propostas, co Goberno Central e que Galicia poida incrementar o seu autogoberno con esa competencia. A Xunta pon en marcha unha nova edición do Bono Concilia Familia. Son máis de 2,5 millóns de euros para axudar a sufragar os gastos de atención dos nenos en períodos non lectivos. Son 500 euros para contratar un coidador a domicilio e 200 para campamentos ou outros espazos infantís. Estas axudas están destinadas a familias con fillos de entre 3 e 13 anos, onde traballen ambos proxenitores ou tamén a familias monoparentais. A transformación do Hospital da Coruña dá un paso definitivo. A Xunta autorizou xa as obras para levantar o futuro edificio no que se vai atender os doentes. Antes, hai que acometer unha gran excavación para preparar a parcela e demoler as antigas estruturas para liberar espazo. Estas tarefas iniciaránse no 2027. Tamén vai haber melloras no outro hospital, no de Ourense. Vaise construir un novo acceso ao Chou dende a Nacional 525 para facilitar a entrada dos pacientes que chegan dos 70 concellos os que dá servizo. A Xunta elaborará unha guía para resolver as dúbidas medioambientais aos promotores de proxectos que queiran instalarse na comunidade. Búscase que as avaliacións sexan máis áxiles, pero sen rebaixar os requisitos. Será un manual pioneiro en España que busca establecer un marco común para avaliar o impacto social, económico e medioambiental dos proxectos que veñan a Galicia. Esta guía ven a resolver todo tipo de dúbidas que poida ter o promotor, calquera administración ou calquera persoa de AP. A Xunta explica que o obxectivo é axilizar as avaliacións, garantindo sempre a máxima protección do medio ambiente. Simplificar en ningún caso significa rebaixar garantías. O contrario, simplificar significa dispoñer de mellor información dende o inicio para tomar decisións máis fundamentadas. A Xunta realiza o ano 175 avaliacións ambientais. O manual quere darlle máis seguridade xurídica aos promotores e tamén facilitarlles o traballo aos técnicos da Administración. A Xunta modernizará a base contra incendios de Antela no concello ourensán de Sandías. Vais habilitar unha nova pista, mellorar os accesos e construir un novo edificio. Deste xeito, o aeródromo terá capacidade para que operen 6 avións de carga en terra. O Goberno galego inviste máis de 4 millóns de euros na mellora dunhas instalacións estratéxicas na loita contra o lume.
Xa se pode volver circular pola vía que unos concellos de Ferreira de Pantón e Nogueira de Ramuín, que levaba cortada dende febreiro por culpa dos temporais do inverno. É unha estrada moi empregada polos veciños, pero tamén polos turistas, xa que é unha das rutas de acceso aos canóns do Sil. Durante estes 6 meses retiráronse máis de 25.000 metros cúbicos de terra e asegurouse a ladeira para evitar novos desprendementos. As vendas de coche medraron en Galicia en xullo un 16% con respecto ao mesmo mes do ano pasado. O ritmo de vendas dos vehículos electrificados está detrás destas boas cifras. Patricia Vilar. Sí, o pasado mes de xullo matriculáronse en Galicia case 3.000 coches novos, isto supón un 16,3% máis con respecto ao mesmo mes do ano anterior. Son cifras que ofrecen as asociacións de fabricantes e os concesionarios. Estas boas cifras de vendas veñen animadas polo bo ritmo de venda dos electrificados. De feito, dos case 3.000 coches matriculados novos, 2.500 eran híbridos eléctricos ou a gas, 473 de gasolina e só 71 eran coches diésel. Se nos fixamos nas cifras do conxunto do ano, as vendas medraron en Galicia un 20,4%, moi por riba da media nacional, onde o crecemento foi de case o 6%. E si é certo que no caso dos eléctricos se notou moito a subida, por moitísimas razóns, porque o mercado xa é bastante maduro no tema de electrificación. Hasta agora os coches eléctricos había moitas dúbidas con temas de batería, con temas de duración, con temas de funcionamento, e iso xa pasou. O sea, xa estamos noutro momento, xa unha tecnoloxía que todas as marcas teñen, que todas as marcas ofrecen e que todas as marcas garantizan. De feito, técnicamente un coche eléctrico é bastante máis sinxelo de reparación e de mantemento que un coche térmico, o sea, con motor diésel ou gasolina, co cal a xente ten xa bastante claro. E a factura da luz incluirá durante un ano un cargo extra polo apagamento masivo de abril de 2025. A Comisión Nacional dos Mercados calcula que hai que pagarlles 39 millóns de euros tanto ás centrais eléctricas como aos proveedores doutros países que axudaron a recuperar o suministro. Esta factura repartirase entre todos os consumidores. O Goberno estima que suporá un sobrecusto de 12 céntimos por cada megavatio hora consumido durante os vindeiros 12 meses. A mellora da calidade está detrás do aumento da compra de produtos de marca branca, sobre todo en alimentación. En Galicia, case a metade das familias recoñecen que prefiren as marcas blancas. Nunca antes se venderan tantas marcas brancas. Nalgúns grandes supermercados, 8 de cada 10 produtos dos que pasan por caixa son de marcas de distribución. 6 de cada 10 euros dos que se gastan en alimentación van para mercar referencias de marca branca, sen marca recoñecida, vaya. Miramos el precio. Hay algunas marcas buenas que sí que están bien y competitivas, pero en otras sí que elegimos las marcas blancas. Por ejemplo, a veces leche, algún detergente, pero hay que mirar siempre. A mellora da calidade percibida das marcas brancas, que algunhas ofrecen tamén gamas premium, está detrás do aumento histórico das vendas, tamén o investimento en innovación e o aforro. No meu caso, collo as marcas blancas e collo de outras tamén, a ver se me entendes. Ser algo comida o bebida, no me cierro porque sea de una marca, de que no sea de marca que no sea de una marca consolidada o histórica. Lo compro que me gusta. En Galicia, 4 de cada 10 familias recoñecen que a hora de encher o carro da compra priorizan as marcas brancas fronte ás máis coñecidas. España supera as 3.000 mortes por calor dende o mes de maio. Esta cifra duplica os datos do ano pasado e achégase aos rexistros de 2022, o máis mortífero de toda a década. O mes máis letal foi xullo, con máis de 2.000 mortes relacionadas coas temperaturas extremas. A policía detivo 2 persoas por unha liorta no barrio de Caranza, en Ferrol, que deixou unha muller ferida de gravidade por arma branca. Durante o transcurso da lea, un dos implicados sacou unha pistola e fixo varios tiros ao aire. Varias grabacións recollen os momentos previos á agresión. A lea iniciouse entre 2 mulleres con berros, insultos e ameazas en plena rúa e foronse sumando máis persoas. Nun momento dado, unha das implicadas sacou unha pistola e desde un piso disparou varios tiros ao aire.
Outra muller que intentou mediar no conflito acabou cunha coitelada que a mandou para o hospital. Foi a que levou a peor parte. Vi una chica tirada antes de que llegara la ambulancia. Uno de los policías intentó levantar a la chica, el brazo prácticamente pues se lo llevaba. O sea, la chica quedaba en el suelo y el brazo se lo llevaba. A policía detivo 2 persoas pola súa implicación na liorta e abriu unha investigación para aclarexar as causas. A vixilancia na zona reforzouse ante o temor a que se produzan represalias. E un accidente ocorrido na AC11, a altura da fábrica de armas da Coruña, provocou esta tarde longas retencións na entrada á cidade. 2 persoas foron atropeladas minutos antes das 7 da tarde na avenida Alfonso Molina. Foi un particular o que alertou os servizos de emerxencias do suceso pedindo asistencia para as vítimas que quedaran feridas na beiravía. Ata o lugar se mobilizaron 2 ambulancias medicalizadas, efectivos da Garda Civil e Policía Local. Tamén houbo retencións de tráfico esta tarde no Alto de Puxeiros polo incendio dun coche en plena autovía A55. Segundo varias testemunhas, o vehículo estaba avariado e empezou a arder cando o estaban subindo nun guindastre. Os bombeiros de Vigo tiveron que intervir para sufocar as lapas que calcinaron toda a parte dianteira do coche. E continúan hospitalizados 3 dos 11 veciños que precisaron asistencia médica tras o incendio deste domingo nun piso da Coruña. 2 deles están na unidade de queimados con queimaduras leves e os 3 están sendo atendidos tamén dunha intoxicación por inhalación de fume. Os outros 8 xa recibiron a alta médica. O lume comezou de madrugada do domingo na primeira planta dun piso da rúa Nicomedes Pastor Díaz. As primeiras hipóteses apuntan a que a causa puido ser un problema nun patinete eléctrico. Algo máis de 4 horas tardaron en extinguir o incendio dunha planta de residuos nas aforas de Zamora que mantivo en vilo toda a tarde os veciños. Recibiron unha alerta por posible nube tóxica debido ao seu carácter industrial. A nave ardeu por completo. Non houbo feridos, pero foi necesaria unha ampla mobilización de efectivos de emerxencia e o desaloxo doutra industria próxima. Tamén afectou o tráfico na autovía do Douro. Mellora a situación do incendio de Burgohondo en Ávila, o maior nunca declarado en España. O descenso térmico e a entrada de humidade está axudando a combatir un lume activo dende hai xa 12 días. O incendio de Mierla, en Guadalaxara, quedou a primeira hora controlado tras calcinar 32.000 hectáreas. E segue activo tamén o incendio de Villafranca del Bierzo, que aínda que as autoridades rebaixaron a súa gravidade ao alonxarse das vivendas da zona. Nestes días de praia e piscina chega un dos xestos máis repetidos do verán, aplicar protector solar. Pero detrás dese 30 ou 50 que aparece nos envases, hai moitos mitos e tamén erros frecuentes que poden facer que a protección non sexa a que pensamos. Hoxe desciframos que significan realmente eses números e como usar correctamente o protector solar. Chega o momento de mercar crema solar e enfrontarnos ao primeiro dilema. Que número escoller? A crenza popular di que factor 50 protexe o dobre ca un 30, pero a realidade é moi diferente. A diferencia entre 30 e 50 en realidade é mínima. O importante é elexir o protector adecuado para o tipo de pel, a idade e reaplicar cada 2 horas ou tras o baño ou sudoración excesiva. A hora de mercar un protector solar tamén hai que ter en conta as necesidades da nosa pel, se é sensible, graxa, con moitas manchas ou se ten algunha patoloxía. A radiación ultravioleta ten un efecto acumulativo na pel dende a infanza, o que pode dar orixe a queimaduras, dano solar, fotoenvellecemento da pel, manchas ou incluso desenrolar no futuro un cancro de pel. Unha protección especialmente importante na infancia. A pel dos nenos é máis fina, a súa barreira cutánea aínda está en desenvolvemento e teñen menos melanina. Nos menores de 6 meses recoméndase evitar a exposición directa ao sol. E a partir dos 6 meses sí que se ten que utilizar filtros solares minerales, que son aqueles que reflicten a protección solar e fan como unha barreira física. Tan importante como escoller o protector é saber utilizalo correctamente. É importante reaplicarse, aplicalo 20 ou 30 minutos antes da exposición solar. E non olvidarnos de medidas externas como pode ser un sombreiro, unhas gafas de sol homologadas ou unha roupa adecuada. Pequenos xestos para gozar do sol con sentidiño e garantir así a saúde da nosa pel durante todo o ano.
En estes meses de verán non podemos esquecer o cuidado dos nosos cans. Os que teñen máis pelo sofren coas altas temperaturas. E nos salóns de peiteado caninos teñen a solución. Ca chegada da calor, todos queremos estar o máis fresco posible, pero non podemos esquecer que os cans tamén sofren as altas temperaturas. É por iso que o mellor é levar o noso mellor amigo aos salóns de peiteado caninos e facer un bo corte. Moitos xa o saben. Para que este un pouco máis fresco agora no verán, sí que se sole traer un par de veces ou así máis habitual, porque eles tamén cando notan o calor están como máis agobiados e polo menos así están máis relaxados e disfrutan máis do verán tamén. Pero, ollo, é algo que temos que facer todo o ano, non só cando vemos xa as altas temperaturas no termómetro. Bueno, yo es que a mis clientes los voy educando poco a poco, les voy diciendo que tienen que venir mensual, es lo mejor, o mes y medio, para que estén bien todo el año, porque si no después llega el verano y siempre dicen, ay, está el perrito lleno de nudos, tal. Y yo, es que tienes que darle un buen mantenimiento todo el año, porque esto no es solo estética, es salud y bienestar animal tamén. Moita xente aínda ten dúbidas sobre levar o can ao salón de peiteado, pero teñen en conta que vai estar en boas mans e van empregar ferramentas especiais. Pouco teñen que ver cas que usamos as persoas. No, es súper diferente. Las tijeras son diferentes, las máquinas son de otro tipo. Y después tenemos acondicionadores diferentes, champú, bueno, de todo. Tienen de todo. Así que xa saben, unha visita ao salón de peiteado para que os peludos pasen un verán fresquiño. As vacacións dannos o tempo que nos falta o resto do ano para facer todo aquilo que botamos de menos, como facer pan. Un alimento polo que moitos prenden o forno aínda coas altas temperaturas estivais. Cada vez máis alumnos apúntanse a talleres para aprender unha elaboración doada sempre que se coñezan as claves básicas. O primeiro, masa nai, auga. Non a botamos toda, deixamos... Facer un pan básico na casa é tan doado como mesturar fariña, auga, sal e levadura ou masa nai. Asegura o Mónica Prego, do blog Plan de Broa, especializada desde hai 4 anos en talleres de masas con e sen glute. 10-15 minutos, que se chama autolisis, sin o sal. Repouso, amasar e máis repouso. En hora e media temos preparada a masa para darlle forma e conseguir un pan caseiro de 600 gramos co 65% de hidratación. Tras máis repouso, ao forno. Hai calor, aquí hai bastante humedad, así que eu penso que en unha hora isto vai a estar listo. Entonces o vapor axuda a que non se nos forme costra para que o pan suba. O seu terceiro libro, Galicia sen glute, ten receitas galegas tradicionais adaptadas para que ninguén quede sen comer. Os talleres sempre se enchen, uns van por entretemento, a maioría cada vez máis por saúde. E empecé co pan, e despois do pan galletas, e despois o roscón. E ao ir aos talleres, pois vas collendo máis práctica. E vas aprendendo truquillos. Hai xente que xa metín uns anillos, sobre todo os celíacos. Facer pan é moi fácil. Seguramente a primeira vez non vai a salir maravilloso, pero non nos saliu a nadie. Iso queda desfrutalo coa conciencia e o bandullo ben tranquilos. E no verán non só buscamos a praia, mosteiros, pazos, aldeas ou bosques agochan historias e paisaxes que atraen a milleiros de visitantes. Un deses recunchos singulares son tamén os faros. Andrea Otero. Sí, como por exemplo este faro de Lariño en Carnota, na Costa da Morte, que no ano 2021 foi reconvertido en hotel. Aquí literalmente pudimos dormir dentro do faro en camarotes que nos falan da cultura mariñeira. Cada habitación ademais ten unha temática diferente, o solpor ou amencer ou mesmo tamén o estado do mar. Deste xeito os turistas que veñen aquí pasar a noite aproveitan para aprender un pouco da cultura mariñeira e tamén do oficio dos fareiros e tamén, por suposto, para visitar lugares turísticos que están preto de aquí de Carnota como Fisterra ou Louro. Chama a atención porque non é moi normal poder pasar a noite nun faro, hasta ahora apenas se podía. É algo que temos a maioría de galegos que estamos ligados ao mar por algún motivo, pois é algo moi bonito para nós. E a situación en Ceuta está aínda lonxe de volver á normalidade coa presenza de numerosos migrantes nas rúas e nas praias. Marcos Sueiro. Que tal, Antía? Como están? A normalidade tarda, como dicen, chegar a esta cidade, en chegar a Ceuta, e o que se converte en normal é ver xa a inmigrantes nas praias da cidade, estando vendo na imaxe, e buscando esperanza e saída tras unha chegada que moitos chaman invasiva. Agora toca xestionar os que se quedan. O goberno local, o goberno desta cidade, prepara 2 instalacións para coller os miles que amoreados continúan nas praias e nas rúas da cidade. Son imaxes
imaxinan, moi duras de ver e de contar, que causan máis desazón e contrariedade por ocurrir precisamente en España, nun país do que chaman primeiro mundo. Tras estas imaxes están as peticións de responsabilidade ao goberno español e tamén ao Reino de Marrocos para que a fronteira de Europa non sexa un cemiterio sen lápidas. Comezaba esta semana na cidade autónoma de Ceuta. Estamos mucho mejor, evidentemente, que estábamos, pero no puedo decir que Ceuta haya recuperado la normalidad. Vaise dixerindo entre unha calma tensa a sorpresa de crise migratoria semellante. Anímicamente la población está muy afectada. Aquello se vivió como un verdadero drama. Esto es un problema muy serio, muy serio. Nosotros porque, por suerte o por desgracia, nos ha tocado ser los porteros de Europa. Na poboación ceutí contanse alrededor de 500.000 de galegos. Pues si el amable vecino no hubiera abierto las puertas y no se hubieran generado esas llamadas masivas por redes sociales diciendo que las puertas de la frontera estaban abiertas de par en par, pues a lo mejor no nos hubiéramos visto en esta situación. Yo quiero trabajo de España, trabajando de todo. Tengo diplomas, tengo todos ahí, problema nada. Pero las buenas relaciones de vecindad tienen que estar basadas en el respeto. Yo tengo preocupación por cuál va a ser el futuro de la ciudad. Yo creo que cuando un problema afecta por igual a todo el mundo, nace ahí un germen de solidaridad. Solidariedade, atención e desconcerto. O Goberno insiste en que non recibiu ningún informe do Centro Nacional de Intelixencia que alertara dunha crise migratoria da magnitude da que se produciu a semana pasada en Ceuta, contradicindo varias informacións que saíron ao respecto. A presidenta da Unión Europea, Ursula von der Leyen, pediu máis control nas fronteiras e, aínda que implícitamente, apuntou a responsabilidade de Marrocos, o que acusou de intentar utilizar a migración irregular como medio para exercer presión sobre España. 7 persoas, 3 delas nenos, morreron pola caída dun dron ucraíno no sur de Rusia. O artefacto foi derribado polas defensas antiaéreas e acabou estoupando nunha praia da costa do Mar Negro. Tamén hoxe, varios proxectís alcanzaron un centro logístico de Wildberries, coñecida como a Amazon rusa, a 150 km de Moscova. Na última semana, unha vintena de persoas morreron no que xa é o verán máis cruento para Rusia dende o comezo da guerra. Continúa a confusión acerca do estado das negociacións entre os Estados Unidos e Irán. O presidente estadounidense, Donald Trump, asegurou que esas conversas se ían retomar este luns e que por ese motivo ordenara a suspensión de novos ataques. Pero o réxime nega que haxa ningunha negociación en marcha. Esta tarde, Trump chamou hipócritas os líderes iranianos e asegurou que esta é a súa derradeira oportunidade de acadar un acordo. Así, ás escuras, amenceron os máis de 9 millóns de habitantes de Cuba tras sufrir un novo apagón generalizado da súa rede eléctrica nacional, o sexto no que vai de ano. O deterioro das 6 plantas termoeléctricas que conforman a rede eléctrica do país, sumado ao embargo enerxético dos Estados Unidos, propiciou na noite do domingo o colapso da rede. Unha crise enerxética da que Cuba responsabiliza a Washington. Os Estados Unidos apuntan a unha mala xestión económica interna do goberno cubano como causa dos apagóns. Filipe VI xa se prepara para a Copa do Rei de Vela. Hoxe navegou co resto da tripulación do Hispania, a embarcación na que compite. A familia real chegou a semana pasada a Mallorca para iniciar as vacacións. Ben, nos rematamos aquí. Moitas grazas por acompañarnos. Que pasen unha boa noite.